Era o Sacho e o Radá, e pois ia esa gancha. En que consistía, sabes en que consistía? Mira, o motivo do Radá, sabes como foi? Andar no portugués ian as ollas de noite con a luz de carburo. E andar coa luz de carburo, miraron os buracos. E chegou a casa e dixo a muller: Rosa, que manda mexas aí na ribeira do buraco? Isto vai ser un espello con caixón, porque os dois tiñan as centolas, van a miralo, así as centolas. E fixo os radás, e con a linterna cuadrada íamos para dentro. Entón, veu vir coa leia e dixo yo aquí a Rosa, a irmán. Eu traballaba na casa da irmán, e fixo os radás. O pai Silverio fixo os radás, e fixo asa concha, iso. Con estar ali non me fixo eu así, collín e xinha ao meu fillo Paco. Pacucho, toma 4 tablas e faime un espello. E fun, fixo un espello. E ao facer o espello, dixo eu a Maruja máis a Neide esta fina: a xente vai ao espello, vamos ao espello. Ela picarse como aso, eu son. E fomos andamos Maruja, Fina e eu, as tres. A Neide non quería vir, a María, non me gato. E nisto que fomos, e oíre, porque eu aprendei de rapacinha pequena a andar por debaixo de vestide, detrás das vellas, entendes? Entón foi cando demos sin ir ao espello, porque había veda, 7 meses de veda. Eran 7 meses que non jantaba, de día non janabas unha chica porque entras tú. Demos sin ir de noite co espello e a linterna dentro. Viñábamos coas sabadas chías. E o Sacho é a petar. Cando está o mar en seco, a petar o tempo de agora no verán, que viña na primavera, a petar, así, polos areos, a petar. Empezaron coa gancha cando empezaron a andar, baixar o mar e mirar que collían. Os gancheros, a mí non quería que foran os gancheros a traballar onde estaban as mulleres. E pois traballamos como os gancheros como somos, a que vai a ganchero tamén. A codicia rompe o saco, vamos a onde vai un vai outro. Janábase. Porque se ia ao espello, porque de día se javías un que non vías dous, porque viñan os marinos e xa te acusaban. E depois, íamos a 6 da mañán, e sabes que había, asiña que había, unha colcha, a borrombona, con uña da chabola, da lonja. A colcha, veñen os marinos, cando viñan, xa non estaban. E dicían: joder, estaba a praia llena e ahora está libre. E xa viñamos cos caldeiros cheos, entendes? Nosa Virxen dos Placeres está na beira do mar para mirar os gancheros como están a mariscar. Undiñas veñen e van, son as ondas dos placeres da playa de Lourizán. Isto puxinho eu. E unha playa en Placeres, playa de quitapesares. Pois era os cartos. E unha playa en Placeres, playa de quitapesares. En todas rías gallegas non hai playa como ela. En todas rías gallegas non hai playa como ela. Undiñas veñen e van, son as ondas dos placeres da playa de Lourizán. Está ben distraído, non está?